Quen é quen no Entroido galego? Saberías distinguir un peliqueiro dun cigarrón? Repasamos algunhas das personaxes máis famosas. Comezando por Laza, temos aos peliqueiros, e a súa vestimenta pode chegar a pesar ata 25 kilos. Estas personaxes levan unha máscara cuberta na parte posterior coa pelica, é dicir, un anaco de pel que é o que lle dá o seu característico nome. O traxe está composto por chaqueta, pantalón, chocas e unha fusta ou zamarra na man. En Verín temos aos cigarróns. Tamén levan máscara, chaqueta, chocas, zamarra. A simple vista, as diferenzas entre cigarróns e peliqueiros parecen imperceptibles. Os máis expertos din que a diferenza principal é que o cigarrón non leva a pelica detrás da máscara, mentres que outros aseguran que realmente os traxes son os mesmos e que o que realmente os distingue é a forma de correr de cada un. En Maceda topamos os felos, tamén moi sinxelos de confundir con cigarróns e peliqueiros. Pero fixándonos ben, vemos que son os únicos que inclúen na súa máscara debuxos de flora e fauna da Serra de San Mamede. En Xinzo, os protagonistas son as pantallas. Vestidos con camisa e calzóns brancos, o elemento máis característico é a pantalla e, por suposto, as vexigas de vaca. As madamas e galáns son os protagonistas do Entroido pontevedrés de Cobres. Vestidos con saias de encaixe, blusas e panos de seda, levan un gran sombreiro que pode chegar a alcanzar os 7 kilos de peso. O boteiro é o rei do Entroido en Vilariño de Conso. Cun traxe de múltiples cores é o encargado de abrir paso ao foleón, a banda sonora da festa. E para rematar, moi preto de Santiago, atopamos aos xenerais da Ulla. Inspirados nos militares que combatiron contra as tropas de Napoleón no século XIX, levan un atavío militar e van montados a cabalo.